pero é verdade que dende a Consellería de Medio Ambiente queremos facer da conservación da natureza e, por suposto, compromiso co medio ambiente, que sexa o actor principal da película da nosa vida. É decir, que o Goberno da Xunta de Galicia poña sempre en primeiro valor algo que é garantía de futuro, que é o desenvolvemento económico sostible e respetuoso polo medio.